Pois entremos no patio de butacas do Teatro Principal de Ourense, Rúa da Paz, donde vivían aquí esta xente, o Risco, Otero, Xocas, naceu aquí Blanco Amor, aquí debe de haber un remuiño así de enerxía cósmica, galeguista. Cósmico galeguista, sí. Sí, eso contaba Xocas. A teosofía é a síntese da antiga maxia tradicional e da outra maxia, dos científicos e dos técnicos. A síntese do orientalismo entendido a occidental e da civilización europeo-americana. A síntese dunha sorte de brahmanismo budista ou un budismo brahmánico exiptizado. Ningunha extravagancia nin ningunha vulgaridade lle son alleas. É un intento fantástico, non se sabe se diabólico ou pánfilo, para pôr de acordo todas as cousas. É curiosa estas frases iniciais del sobre ese aspecto tan concreto do seu pensamento, e é curioso, eu creo que ligalo a esa especie de autobiografía intelectual que os tres homes de nós fixeron para explicar como chegaran ao mundo do galeguismo, non? Esa síntese de nós os inadaptados, non? Fai esa análise xa desde un pouco distante do momento da súa incorporación, botando mau deste percorrido por eses mundos un pouco lonxanos, inda que non alleos, dando voltas arredor de sí, hasta que nos nosos tempos chegan a superar ese proceso de inadaptación e convertirse en algo tan gregario como a conexión co país. No século XIX empezan a surdir toda unha serie de espiritualidades un pouco, digamos, alternativas. Dentro deso se funda a Teosofía no ano 1875 por Helena Blavatsky, entre outros, que o que buscaba era ser un compendio de todas as religións e buscar a verdade cunha especie de confluencia de todas as religións, incluso ca ciencia moderna. E en Galicia tiña, por exemplo, un grupo, o Grupo Marco Aurelio de Pontevedra, dirixido por Xavier Pintos Fonseca, co que se cartea Risco naquela época, mostrando esa inquietude nesa nova espiritualidade que xurde a través destos movementos. Pero claro, eu creo que hai un tema claro, uns señoritos preparados, cultos, que están desacougados con esa preeminencia da razón e a paixón polo progreso. E entón tratan de fuxir da realidade, e a alternativa teosófica e todas esas búsquedas do raro, do oriental, do tal, pois é onde o levan. E hai un momento de inflexión moi duro, o asumiren o mundo galeguista e tal, hai unha ruptura radical ou non? Eu creo que toda esta construción, digamos, espiritualista, basada fortemente tamén na tradición galega e en todo o que ele empeza a estudiar como etnógrafo das tradicións galegas, en realidade ele busca non é como unha ruptura no galeguismo, é como buscar a alma de Galicia dentro dun proxecto e de crear unha identidade, pois é o que considera e o que explicita é que hai que dotarlle dunha alma a Galicia. Entonces, tanto os seus estudios etnográficos sobre a religiosidade e as tradicións incluso máxicas que pervivían na cultura galega, el buscalle dar tamén ese arropamento e esa conexión con todas as tradicións espirituais europeas e incluso orientais. Entonces non vexo que sea unha ruptura, eu creo que é un complemento. Un complemento, sí, seguramente, porque ele empeza eses estudos en torno ao ano 13, cando está en Madrid, na Escola de Magisterio, que fai eses primeiriños traballos sobre Castro Caldelas e tal. Porque despois hai moitos antropólogos e moitos etnógrafos que, sin embargo, non comulgan co tema da teosofía ou todas estas cousas, non? Entón, a personalidade dele é moi específica. Sí, ele é moi ecléctico en todas as súas explicacións e como, por exemplo, o mellor exemplo é quizás o seu discurso de ingreso
na Academia Galega sobre un caso de licantropía de Manuel Blanco Roma Santa. El, ata o seu momento, era un caso prácticamente olvidado dentro da cultura galega, porque Roma Santa foi xulgado en 1855 e faleceu no 63, a súa memoria perdérase, e Vicente Risco con este discurso o recupera, e o interesante que Risco fai unha visión totalmente panorámica de todas as explicacións desde o folclore galego, e despois incluso pasa a dar esas explicacións desde o punto de vista da teosofía e de outras creencias ocultistas, das posibilidades de si pode unha persoa proxectarse en astral cunha forma de lobo. É dicir, el non pecha as portas a ningún tipo de explicación, que iso é un pouco o que vemos non máis relevante da súa personalidade. Eu moitas veces teño a dúbida de si el creería eso fondamente ou se é unha especie de voltereta intelectual que fai como cando fai os seus poemas futuristas de Jujui, ou como cando escribe do caso que lle aconteceu ao doutor Albeiros, digamos, amosar camiños, por aquí podemos ir, entonces eso implica unha certa empatía co tema que introduces, pero sin que eso signifique unha asunción radical deses postulados aí estéticos. No mundo da teosofía serían xa máis integrados na vida. Entón, eu teño dúbidas. Pero claro, como lle dedicou tanto tempo da súa vida a todo isto, pois parece que era algo máis fondo, non? Sí, pode ser. Bueno, el, cando escribe, por exemplo, o grupo teosófico Marco Aurelio, naquela época, estaban conectados epistolarmente con grupos de Boston, de Alemania e de todas partes de Europa. Hai unha ruptura na teosofía que, como falamos, era intentar abarcar todos os saberes, pero hai un momento no que hai unha tendencia a que un grupo de teosofistas dirixidos por Leadbeater e María Besant nombran como instructor do mundo a Krishnamurti e intentan que todo o mundo o arrope como o novo Cristo encarnado, o cual para un pensamento teosófico que era que en todas as religións había parte de verdade, eso era absolutamente impensable. Entón, moitos se desmarcan dese interés de nombrar a un novo Maitreya, o novo encarnación de Deus na Terra. Entón, os primeiros que se desmarcan son o grupo teosófico Marco Aurelio de Pontevedra e Rudolf Steiner de Alemania. Entón, aí Risco contacta co grupo de Pontevedra, lle dice que fan ben en apartarse dese esforzo de crear unha nova religión única, e entón, aí, ao mesmo tempo, el lles manifesta a súa imposibilidade de comulgar ou mostrarse abertamente como un membro da escola teosófica, porque dice que eso en Ourense lle vai traer problemas, porque el está na escola de magisterio e que eso lle pode perxudicar nunha vila pequena. Temos que acordarnos que os teósofos e os masós foron os grandes perseguidos na Guerra Civil. Eso tamén é moi importante. Moitos dos materiais que se coñecen da teosofía e da relación de Vicente Risco cos teósofos por cartas que están no arquivo da memoria histórica de Salamanca, e esa xente foi purgada e moitos foron asesinados. Entón, non nos ten que extrañar que nese momento da historia que realmente que Vicente Risco se apartara de todo ese tipo de creencias. E un dos traballos máis interesantes, por exemplo, que tamén, na nosa opinión, dá un pouco a idea dese comezo do pensamento máxico ou maravilloso, é cando el relata que ten un artigo de fieras de romance que publica no ano 58 na revista de Dialectoloxía e Tradicións Populares, e ali fala dos cegos músicos que tocaban e cantaban romances na Praza Maior de Ourense, cando ele era neno, e de todas aquelas bestas criaturas fantásticas que aparecían. El relata en concreto, por exemplo, o caso da fiera do Porto,
que é unha besta apocalíptica con moitos brazos, varias cabezas, que supostamente tería aparecido en Oporto e ir a secuestrar aos nenos da cidade. Entón, el de moi cativo, que o seu pai viaxaba moito a Oporto por razón de traballo, ele estaba sempre horrorizado pensando que o seu pai en algún momento podía toparse con esa criatura e non volver, non? É curioso o mundo do medo, dos medos. A min chame moito a atención como na revista Nós empezan a sacar cuestións de etnografía antes incluso da formación do Seminario de Estudios Galegos. E Vicente Risco, no traballo que presenta, que é sobre Castro Caldelas, ten unha frase na introducción que non ven no libro, pero si está no manuscrito original, donde di: fago este traballo para marcar un camiño para que os rapaces e axentes do seminario teñan por onde ir. E iso tamén serviu para establecer un elo de continuidade da antropoloxía risquiana, digamos, vedora das escolas alemás, de palabras e cousas, etc., co mundo contemporáneo. Falando das súas obras máis novelísticas, por exemplo, sí que vemos particularmente unha continuidade desde esa primeira, o estrano caso que lle aconteceu ao Dr. Albeiros, no que fai esa mistura de ocultismo con unha maneira de abrir novas portas ao que é a novela, novas temáticas. É unha novela profundamente ocultista, inclúe ocultismo europeo co tema das danzas macabras, co tema tamén das tradicións exipcias. E iso en todas as súas obras que van sucedéndose, incluso hasta as últimas, La Puerta de Paja, por exemplo, que foi a novela que fixo el, que quedou finalista no Premio Nadal, creo que foi no ano 54, e que tamén é profundamente esotérica. O que pasa é que o que nos parece que ese afán de comunicar eses coñecementos sempre oculta nun plano un pouco de ficción, non? Porque naquela época, ademais, foi unha novela que pasou a censura e, aínda que se ten definido como unha novela ultracatólica, sin embargo, sale, por exemplo, personaxes da novela falando das tradicións de la Tabla Esmeralda e de Hermes Trismegisto, que é o, digamos, a gran fonte do esoterismo incluso europeo, que naceu desa rama exipcia, non? Entonces describe ali perfectamente todos os principios máxicos de lo que es arriba es abajo, el macrocosmos identificado con el microcosmos, pero que él sempre o oculta nese ámbito de ficción. Eu creo que nos pensamos que era para poder pasar a censura de unhos medios que estaban moi preocupados do ultracatolicismo e de cortar ese outro tipo de pensamentos. A min desa mistura entre religión e o ocultismo paranormal, lembrame tamén a súa relación con Bretaña, co bardo Taldir, e como el, nun momento dado, despois da fascinación primeira que teñen por Irlanda no ano 20, nos anos inicios dos 20, despois están fascinados, que se sinten fascinados polo tema bretón. E entón hai esa historia que se mandan fotos, desde aquí mandan adhesións a reunións de druidas, e din, os de Galicia din que non sei que. Na revista Nós hai 3 artigos en bretón. Outra obra moi interesante del e moi significativa é a historia do Diablo, que fixo en 1947, logo fixo unha edición ampliada. Busca darlle un trasfondo como se fora unha obra demonolóxica medieval, non? Fai repaso de obras, por exemplo, ao famoso Dicionario Infernal de Colin de Prance, unha obra moi de querencia de Álvaro Cunqueiro, por exemplo, e despois a fala tamén de figuras similares dentro da tradición galega, pois os demiños domésticos e demais. Dentro desa tradición, por exemplo, demonolóxica medieval, fala de todo tipo de incubos, súcubos, fala incluso das jerarquías infernais que aparecen nas obras anteriores de Agripa e outros autores. Ataca a xente a ese, digamos, cristianismo xa moderno que decía que o demo era unha figura un pouco, digamos, simbólica, pero que o demo real non existía, e Risco sí que defende que o demo existe, non? Si, a min faime gracia a clasificación esa de demos que fai, aí, 30 ou 40, e despois incluso do staff directivo, co embaixador en España, que se chama Tamuz.
é unha obra que deixa coa boca aberta da complexidade que ten o tema, claro. Pois se todos estamos, se hai moitos santos, se hai moitos anxos, pois hai moitos demos, non? Sí. Entonces parte disto de que é unha doutrina de fe. Risco que decía era que a xente que o negaba eran os que se querían apoñer e atribuir os éxitos do demo no mundo, non? Como dicindo, estas cosas facémolas non necesitamos o demo para que haxa este mal no mundo. Non sei se chegaría a ser así, pero deso que falas dos demos, por exemplo, el tamén fala neste libro das tradicións do libro de San Cipriano. O libro de San Cipriano traía toda unha lista de tesouros do reino de Galiza e tiña unha serie de conxuros para poder recuperar eses tesouros. O protector dos tesouros, o que os guardaba, era precisamente o Lucífugo Rofocale, que era un demo, o guardador de tesouros, e os nosos paisanos iban moitas veces, sabes, aos castros, a sitios mámoas e outros espazos, digamos, arqueolóxicos, a intentar pactar incluso con este demo para recuperar os tesouros, non? Sí, é que no libro de San Ciprián ten trampa, porque o libro en sí, cando di onde está o tesouro, di elementos moi comúns. Nun lugar que chama Outeiro, mirando para outro que chama Castro, hai que andar 20 pasos e hai un carballo. Isto cae en todos os sitios. O tema, claro, o tema do demo é o demo, non? É un tema tremendamente complexo nesa dualidade do mundo. Eu creo que se interesa tanto porque el, desde o catolicismo máis integral, si Deus é amor, como existe o mal no mundo? Si existe o mal no mundo é porque existe o demo. E quen creou o demo? Creou o demo Deus, porque Deus é o creador. Entonces creou tamén o contrario. Entonces isto é todo un plan e tal. Entonces é un tema realmente apaixonante. Lucifer o que porta a luz, non? E o coñecemento. Sí. Na etimoloxía da palabra é eso, o que trouxo a luz, e logo hai incluso corrientes dentro dos esoterismos de luciferinos que pensan que el foi o que realmente lle deu o coñecemento aos seres humanos, e entonces que como que xa tiña un plan preconcebido dentro do plan divino, creo que dicías tú, entonces el non é que fora, digamos, o malo e o perverso no universo, sino que el sencillamente cumpliu a misión que xa tiña encomendada, non? Dentro desa omnisciencia de Deus que o tería creado. Claro, e iso empataría con ese tema popular que Deus é bo, pero o demo non é malo, non? Que tamén se di, e que Teixeira de Pascual ten un poema, esa existencia, pero el cría na existencia física, non? Sí, el cría na existencia física. Tamén o que comentabas, esa dualidade tamén ten moito que ver co yin e o yang, de que ninguna cousa é totalmente boa nin totalmente mala, senón que todo participa nunha pequena porción do contrario. Tamén hai outros escritos interesantes de Risco sobre a maxia, por exemplo, falando da maxia, de que todo é maxia, de que os propios actos humanos son maxia, dá unha serie de interpretacións que nas súas creencias que dá que pensar que aparte desa figura que falábamos do cristianismo ortodoxo, que ainda mantiña ese tipo de outras creencias. Todo o que é a negación da razón e a negación do progreso é un pouco o mesmo, non? A maxia, os milagres e a maxia, é máis ou menos todo ese mundo que ten aí. A mí o que me fai moita gracia é tamén como conclúe o libro do demo. Dice, visto todo isto, el diablo existe, a renegado sea. Hai unhas anécdotas curiosas sobre o libro do demo, xa temos comentado tamén, de que o primeiro editor parece ser que o iba a editar desapareceu, non soupo máis del. Despois o primeiro borrador que escribira Vicente Risco se chegou a perder, ardeu, tuvo que reescribir a obra completa. Entonces, el sempre falaba precisamente de que esa mao do demo andaba por detrás, un pouco incluso impedindo que saíra pa diante ese proxecto que tiña, non? Creo que no comenzo do libro di a existencia do demo é unha verdade teolóxica. Sí. E despois di, pero calquera persoa que teña experiencia e ollos na cara sabe que existe tamén. Dentro do que é a sabidoría popular sobre a figura do demo, tamén existe o dito este de máis sabe o demo por vello que por demo, non? Pois,
vai te ver, porque no refraneiro do demo hai moito, e nas expresións hai moito. Ser algo do demo é bo ou malo, aí teñen un viño do demo. Iso é bo ou malo, non sei, eu creo que tamén se pode utilizar demo en positivo, non? Para falar de algo tal, de tomar viño. Veña, que xa falamos moito. Vamos por aí a dar unha volta. Pois podemos tomar o viño. Será bo. Será.